bo día a todas e a todos. Estamos para presentar o programa de actividades de Nadal. Todos sabemos que estas son un Nadal moi especial, moi distinto, pero tamén no que a Consellería de Mocidade quere ter unha continuidade, un recordo, unha participación, unha dedicación aos xoves, que sigan tendo espazos de diversión, de práctica de actividades que permitan dar unha sensación de normalidade, de cuidado tamén psicolóxico e anímico do que é pasar estas datas, sempre dentro dunhas condicións de seguridade, incluso facendo as actividades a distancia en algúns casos, pero sempre mantendo o contacto social, ainda que non sexa a veces o contacto próximo, que era así un pouco na mesma liña que decía Pedro Sánchez hai unhas semanas, cando referindose ao Nadal decía que sen anteriores Nadais abrazarse era a forma na que as apertas era co que demosábamos o cariño aos nosos familiares, aos nosos amigos. Pois neste momento a distancia é tamén esa forma de amosar ese cariño á xente que queremos, pero tamén ao mesmo tempo non debemos renunciar a igual non facer vida moi próximos físicamente, pero sí seguir facendo actividades e seguir mantendo a nosa actividade social, que é o que nos mantén xuntos e nos provoca cohesión. É algo no que debemos seguir tamén instruindo e animando os xoves a participar e a seguir construindo os lazos de unión entre eles e de participación. Por iso lanzamos con Console Felloza, témola aquí para presentar ese pequeno set de actividades que concertou a Consellería de Educación para que este Nadal sexa máis animadas para os mozos. Entón, Sole, se queres comentar así polo miúdo algúns aspectos. Como ben dís, vai ser un Nadal diferente, un Nadal especial, pero tal vez por eso mesmo temos que disfrutalo, porque temos a oportunidade de telo. Xa só por eso temos que tentar pasalo o mellor posible. Entón, dende o grupo de narración oral e o Festival Atlántica, que levamos anos creando proxectos de narración oral ali no Centro Xove de Almáciga, pois pensamos que unha das maneiras era seguir un dos traballos que realizamos outros anos, que foi a conversa cos maiores, a recollida de historias, o encontro para contar. O Nadal é ese momento en que as familias estamos xuntas, pois desta volta estaremos xuntas de outras maneiras, pero eso non quere decir, como ben decías ti, que non estemos próximos. Podemos dedicarnos a falar con todas esas persoas importantes da nosa vida que non van a estar con nos ese día, e escoitarlles, escoitar as súas historias, escoitar as súas vivencias, escoitar as súas maneiras de vivir estes días. Entón, por diante, estaremos tres contadores de historia, Celso Fernández San Martín, moi coñecido e querido por todo o mundo, e ademais un dos profesores que ten participado nos cursos de narración ali de Mocidade, Dani Blanco, que é un dos contadores que naceu dos grupos de traballo de Mocidade de Almáciga, co cual para nós é unha alegría moi grande telo entre nós, e eu mesma que estarei contando. Pero tamén temos a proposta de que a xente dende a casa conte. Hoxe a tarde, noite, xa imos lanzar ben a campaña con todas as explicacións, pero queremos que a xente vaya preparando historias, nenos, maiores, mozos, todos contando unha historia que non vai ser moi complicado, con colgalas nas redes propias e etiquetar a Mocidade ao Concello, xa estarán participando neste Nadal encontado. Non vai ser encantado, vai ser encontado. Este Nadal vai ser encontado e queremos que todo o mundo conte para sentir que está celebrando con toda a xente que quere. Moi ben. Bueno, pois ese é o resumo. Queremos é que este Nadal conte para todos, ter algo que contarlle ás nosas familias, aos nosos amigos, que conten tamén o Concello para iso e convosco. Moitas grazas. Non sei se hai alguna pregunta por parte da... Moi ben, pois moitas grazas por vir a todos. Moi ben. Xa está.